Eu marchei o 63, fui a Vigo, apuntei para a migración para Alemania. E logo aceptaronme e eu fui xa, preparei tudo, bueno, prepararon, porque pasas por médicos, pasas por tudo, e estaba san, só o que tiven que gobernar o dentro, foi o único que tiven que fazer, que estaban podres, claro, estaba mal naqueles tempos. E logo xa marchei, o 6 de abril, e fomos para lá. Tenho ali 40 naquela firma, ou naquela, en Alemania. E aqueles 10 anos que estuve sola, porque tiña moitas casas para limpar. Iban para un para outro, de hora en hora. E eu por lá en bicicleta, e sempre cos españoles. Tiñame unha manía a min, porque eu sempre tiña moitos traballos. Pero moito non tiña. Cando te marxas, me deixar os traballos. Viñan para Frankfurt, e unha casa bella, no 5º piso, que ainda estaban orfaiados, todos queimados da guerra, foi bombardeado, ainda estaban a reparar. E ali estuve 14 anos nesa casa. Por lá comprei unha bicicleta, e iba en bicicleta, tiñamos na casa 4 bicicletas. Cando se picaba unha, tiñas outra, porque sempre... E logo andaba a limpar as casas que había de un lado para outro que a bicicleta, corría todo Frankfurt, hasta chegaba a 15 ou a 20 kilómetros de bicicleta. E estaba moi ben, porque ganaba diñeiro, porque senón que había que arranxar. E pagabante ben, as limpezas ali para ganar ben. Ten moito de menos a Alemania. Moito de menos. Eu non hubiera vindo para España, se non estivera aquí o Armando que vir, non? Non viña para aquí. Eu tiña boa xente lá, estaba moi ben. Sempre me acordo. E así foi a miña vida ali. E logo, pois xa, logo vim para aquí xa, e aquí estou xa hai 20 anos.